Bueno, boa noite, moitas grazas por estar hoxe aquí. Estou sorprendido pola cantidad de xente que se chegou. A miña esperanza é que sexades todos de Madrid, porque vir a falar aquí a xente daqui das cousas deles é así como un pouco atrevimento, pero bueno, para iso me chamaron, así que xa non me queda máis remedio que empezar a falar. Bueno, grazas tamén a compañeira por facer a traducción, non? Tamén un gusto falar antes destes magníficos músicos. Eu son gaiteiro, bueno, toco a gaita, ser gaiteiro xa é outro nivel, entón é sempre un placer poder escoitar a nosa música. Este proxecto, imagino que teredes unha certa idea do que vai, Mariña Inmaterial, trata precisamente de recuperar, de rescatar, de valorizar eso que chamamos, en términos, digamos, máis técnicos, o patrimonio inmaterial, non? Sempre empezo explicando un poquinho que é o patrimonio inmaterial, porque creo que é necesario, polo menos para que se entenda que é o que estamos facendo, e logo xa nos metemos a contar. Sabedes que aquí é a pena do encanto. Falaremos dos encantos. A veces os encantos tamén se meten nos aparatos de sonido. Esperemos que esta noite nos respeten. Pois decía que cando falamos de patrimonio inmaterial, cando falamos de patrimonio, todo o mundo máis ou menos ten unha idea do que é, non? O patrimonio familiar, o que te deixan a tua familia, non? Os bens, bueno, pois os povos, as culturas tamén teñen unha herdanza que se herda de xeración tras xeración. Hai cousas que son materiais, hai cousas que son inmateriais, non? Cando falamos do patrimonio inmaterial, falamos de todos esas crenzas, esos usos, costumes, tradicións, a lingua, a música, todo eso que ao final nos fai como somos, que configura a nosa forma de ver e de estar o mundo. Cada cultura, cada pobo ten a súa forma de estar no mundo, nin mellor nin peor que as outras, senón propia, non? Moitos destes elementos que configuran a nosa cultura son intangibles, é dicir, non se poden mover, non se poden tocar, non? E outros podémolos ver, podémolos tocar, podémolos valorizar, podemos poñer un panel, podemos facer unha pasarela, o concelleiro pode facerse unha foto ao lado cando restauran, estas cousas que se chama poñer en valor, non? Pero as cousas que son máis intangibles, como a lingua, como as crenzas, como as tradicións, como as lendas, como a mitoloxía, que son eses discursos que creamos para entender o noso mundo, son máis vulnerables porque se transmite xeración tras xeración de forma oral, non? Entón, cando se rompe esa cadea, como pasou hai unhas décadas, pois todas estas historias, estas crenzas, moitas destes auténticos saberes vanse perdendo. E ademais, pasa outra cousa, que empezamos a considerar que son cousas de vellos, cousas sin valor, contos, este término que se utiliza, superstición é un término negativo, que fai referencia ás crenzas que non son as crenzas mayoritarias dominantes, non? Por exemplo, levar un corno de bacaloura no pulso para protexerse é unha superstición, levar unha medalla á Virxe non, é unha crenza religiosa, non? Entón, a xente maior, os vellos, como chamamos nós, deixan de contar, porque a xente nova non lle interesa e porque tamén están fartos de escoitar que estas cousas non teñen interese e valor, non? E si o teñen moito valor, porque sirven para entender como somos, para saber como pensábamos e para entender como podemos pensar e como vamos cambiando como pobo. Moitas destas historias, que son as que quixemos recoller neste proxecto, fan referencia a lugares concretos. E son esas historias as que lle dan valor e significado a eses lugares. Eses lugares, eses sitios, esa pedra, esa fonte, sin esa historia, sin esa crenza, sin esa tradición, sin ese saber, non ten valor. E ese saber, esa historia, esa lenda, si desaparece o elemento, a pedra donde aparecía Moura peitando os seus cabelos, a furna donde aparece un encanto, si desaparece ese elemento material, a lenda vaise perdendo, non? Entón, cando non coñecemos as historias que dan significado aos lugares, os lugares non teñen valor. Entón, despois, podemos leválos por diante, facer unha pista por riba ou perder moitas dos elementos que configuran realmente o noso patrimonio, a nosa herdanza. Así que neste traballo fomos recollendo historias, crenzas que fan referencia a lugares concretos. Un deles é este, ¿no? Que vedes aquí, a iglesia de San Tirso, ¿no? A iglesia de San Tirso
está a Iglesia Vella, queda en pé parte dela, podemos vela, podemos vir aquí. De feito, fixadevos se teñen importancia estes elementos do noso patrimonio que estamos hoxe aquí reunidos ao redor para falar, para escoitar, non? Estas historias. Pero hai outros sitios que porque se perdeu a tradición, porque se perdeu a historia, desaparecen. Sabedes que aí arriba estaba a Fonte Santa? Moitos sí, outros non, verdade? Cantos sodes de aquí? Vale. Sabíades que aí arriba había unha Fonte Santa? ¿Verdad? Fonte Santa, claro, agora está no medio dun eucaliptal, secaron os mananciais, desapareceu. A Fonte Santa na que paraban os romeiros que viñan aquí para curar as súas doenzas das verrugas. O sea, perdemos a historia, o elemento desaparece, xa non ten valor, xa non sabemos o que hai, non? Moitas veces, cando falamos destas cousas, hai xente que di, bueno, as pedras non dan de comer, as pedras non dan cartos. Eu digo, vaya Grecia. Vaya Grecia, vas ver se as pedras dan cartos e dan de comer, non? Pero o valor destes sitios non ten que ver con un valor económico, o valor cultural, o valor da nosa identidade. Entón, eu hoxe vou falar. Bueno, antes de nada vou quitar o reloxo para non pasarme tempo, porque teño o tempo tasado, e logo senón... Non, porque se teñen xa as gaitas afinadas, a estas alturas estarán desafinadas. Sabes que un gaiteiro pasa media vida afinando e a outra media tocando desafinado, porque no momento que sae o sol, o vento, a humidade, xa cambia a afinación. Entón, vamos a intentar ceñirnos o tempo. Eu quero falar hoxe de... vamos falar de santos, de encantos, de cruceiros e do mal de ollo. Podemos empezar por donde querades. Por donde queres empezar? Polo mal de ollo? Vale, polo mal de ollo, que hai. Vale, ben, polo mal de ollo. Bueno, sabedes que é unha das crenzas máis extendidas que hai, non na nosa cultura, en moitas culturas, pero aquí en Galicia é especialmente significativo as crencias vinculadas ao mal de ollo. Que é o mal de ollo? É a crenza de que alguén ten poder na vista como para facer dano os demais, non só para facer dano a unha persona, tamén un animal, ou para causar unha desgracia, que os repolos non vayan adiante, que o porco enferme, que a vaca bote leite, sabedes estas crenzas que temos, non? Que tiñamos e que temos hoxe en día. Un pode mercar un Mercedes última modelo e porlle a ferradura ali na parrilla, para, por si acaso, para protexer. O sea, que unha cousa non quita outra. Eu poño un exemplo. Coñezo unha tenda informática, é un enxeñero que a leva e ten o seu sistema de alarmas, ten os seus sistemas antiincendios, pero ao lado da alarma ten un allo. Debaixo de onde ten o cuadro para os sistemas de extinción de incendios, ten un San Andrés descolgados. O sea que ao final, por si acaso, hai que como sabemos ben os galegos, o mundo é relativo, mal non fai, non? Entón, esta crenza en que pode haber xente que faga dano, que pode ser voluntario ou involuntario. Hai xente que se cree que ten poder na vista de forma involuntaria. Entón, que tens que facer? Levar gafas. Levar gafas mitiga a acción, é o que se cree, non? Bueno, son as crenzas, non? Pero hai xente que se cree que ten ese poder de facer dano intencionadamente. E cando alguén ten a percepción de que está sufrindo un mal de ollo, ten que facer un rito esconxurador do mal de ollo. E aquí, curiosamente, neste concello de Xove, facíanse, aínda, moitos ritos esconxuradores do mal de ollo en lugares concretos. Sabedes cal é o lugar ideal para facer este tipo de ritos? Bueno, seguro que a mitad sí que o sabedes, pero estades así calados para decir que fale este. Como lle chaman aquí? As encruceladas. Nas encruceladas. Era o lugar, en moitos lugares deste país, pero aquí concreto, onde se fan estes ritos, non? Unha famosa era ao campo de San Roque. Normalmente, cando alguén ten a sospeita de que sufría algún tipo de acción do mal de ollo, acude a un curandeiro, unha curandeira, unha meiga que lle di o remedio que ten que facer. Moitos dos remedios hai remedios moi diferentes, pero un dos máis empregados aquí facíase con unha ola de barro, que se introduce unha serie de obxectos que teñen normalmente un fin esconxurador ou protector. Allo, agullas,
unhas moedas, unha serie de plantas, e iso colócase nos cruces de camiños, nas encruceladas. E hai encruceladas que son máis propicias e consideran que teñen máis poder para facer este tipo de ritos. Os cruces de camiño moitas veces están marcados con cruceiros, e os cruceiros son elementos que establecen un espazo sagrado ao seu abeiro. Por iso, nos cruceiros enterrábanse os meniños que morrían sin bautizar cando non se podían enterrar nos cemiterios, porque o cruceiro, que marca moitas veces cruces de camiño, que son lugares que chamamos liminais, lugares fronteira, lugares perigosos onde un se pode perder, son sitios propicios para o extraordinario. E o extraordinario pode ser a curación. Por eso moitos ritos curativos se fan nos cruces de camiños, dando voltes alrededor do cruceiro, os ritos de cortar a solda cando un rapaz non tardaba en andar, e entre eles os ritos contra o mal de ollo. Deixanse eses cazolos con eses obxetos, e eses cazolos non se deben tocar, porque son cuestións de maxia, non? Como di a xente, de meiguería. Eu coñezo unha señora que saindo da escola pasou por unha destes cruces de camiño, que había un cruceiro e había unha destas olas, deulle unha patada e a día de hoxe ainda sigue coxa. Así que, cuidado con estas cousas. Tamén outro que se levou as moedas que había e chegou a casa e xa estaba enfermo. Dixo a boa, devolvan moedas inmediatamente e sanou. Así que, por si acaso, non toquedes esas cousas, porque as crenzas da xente é o que establecen, non? Isto é como cando alguén ve unha ofrenda, non se che ocurre levar algo que deixou un esboto, non? Pois isto é o mesmo. Entón, aquí temos o campo de San Roque, temos tamén en Xuances, en Fontaelo, onde está o cruceiro, outro dos lugares onde se facían estes ritos. Na Cruz de Sumoas tamén se poñan estes cazolos, e eran espazos que adquirían ese carácter máxico, porque eran lugares propicios para a curación, neste caso para esconxurar o mal de ollo. Os cruces de camiño son complicados. Contábame unha señora de aquí que si dúas comitivas, sabes que antes cando a xente casaba, pois iban dando normalmente á igrexa, non? Entón, se dúas comitivas de boda, cos noivos, padriños e todos, se cruzan nun cruce de camiños, ese matrimonio non vai adiante. Así que debedes organizarvos ben para evitar confluir nos cruces, porque se pode malograr o casamento, non? Outro dos sitios, perdonádeme, vou beber un momento. Moi vencellado o tema dos cruces de camiño están os cruceiros. Hai moitos cruceiros, hai moitas cruces. Normalmente, a nivel etnográfico, diferenciase entre cruce e cruceiro. O cruceiro leva imaxes, figuras, a cruz non. Pero en moitos lugares de Galicia chámaselle cruz o que son cruceiros, non? As imaxes poden ir na cruz, poden nos dous lados, poden ir no varal, a veces temos decoracións nos propios basamentos, na propia base do cruceiro, e aquí hai cruceiros moi interesantes porque son cruceiros ou ben votivos ou conmemorativos, non? Cruceiros que se erixiron en recordo dunha morte. Era habitual, non? A veces os cruceiros fanse como un acto devocional, alguén ofrece un cruceiro por unha promesa, e outras veces fanse en lugares onde morreu alguén. Seguro que coñecedes cruces aquí que se fixeron en lugares onde morreu alguén, non? En Toimil está a encrucelada da cruz, que se erixiu ali esa cruz porque se di que morreu un home. Fomos buscar esa cruz, non a topamos, non sei se hai alguén que saiba onde está, non conseguimos dar co sitio porque fixéronse novas pistas, agora é un eucaliptal, entón non conseguimos localizala, pero era unha cruz moi interesante, porque aparte de ser unha cruz conmemorativa pola morte dunha persoa, ali contábame un señor, un veciño, que aconteceu un destes encontros extraordinarios con encantos. Viña un home do baile de Xove, pasaba por ali e de repente o pé deste cruceiro atopou, decía, unha señorita bailando. Bueno,
A ver, eu entendo que se vas de noite e atopas unha señorita bailando ao pé dun cruceiro, podes pensar, home, moi normal non é, pero home, claro, unha señorita bailando, el viña de bailar, dixe, bueno, pues, voume arrimar un pouquiño, a ver si hai. A rapaza dixolle, queres bailar comigo? El dixo, por supuesto, of course, non? Diría, achegouse, e cando iban bailar, a señorita, este é un momento de intriga, de inflexión, quitou unha carouta que levaba e era o demo. Eso dixo el, ai madre, imagínate o susto do home. O susto do home. Por qué? Porque nos cruceiros ocurren a veces cousas extraordinarias, ¿no? Era o demo, outras persoas falan de que era un encanto. Sabedes o que é un encanto? Un encanto son eu, pero bueno, aparte de eso, un encanto é unha especie de... é un ser mítico, pero non sempre é un ser. É un concepto que só podemos inventar os galegos, porque sabemos que todo é relativo. Un encanto pode ser unha moura, pode ser un mouro, pero un encanto tamén pode ser un tesouro, pode ser unha galiña con pitos de ouro, pode ser un cabalo, pode ser unha especie de fantasma. O sea, un encanto pode ser calquera cousa rara, un encanto pode ser, non sei, algo extraordinario, a devolución da renta, pode ser un encanto, cousas que se saen do normal, non? Eso pode ser un encanto. Entón, fálase de moitos lugares vinculados a encantos. Aquí estamos nas ruínas de San Tirso, pero sabedes que esta igrexa está construída sobre un castro. Isto era un castro. Eso que vedes aí son os foxos e os parapetos, os sistemas defensivos deste castro. Como me decía unha señora, aí de Portocelo, as trincheiras dos mouros. O sea, a xente non era parva. Agora non sei, pero antes non era parva, eso seguro. Entón, vían cousas e necesitaban interpretalas. Vían que aí había parapetos, que había murallas, que había estruturas. Entón, o de sempre, quen fixo isto? Non fomos nós, preguntas ao teu avó, a tua avó. Isto leva aí toda a vida, é do tempo dos mouros. Quen foron? Os mouros, que non son os moros. Os moros son os habitantes do norte de África, da antigua Mauritania que chamaban os romanos, os mouros. Claro, os moros do norte de África, en galego decimos mouros, pero os mouros da nosa mitoloxía non son os moros bereberes, amasíes, sarracenos e todo isto. Son unha raza mítica. Entón, aí estaban as trincheiras dos mouros, non? Non é calquera sitio. Ademais, neste lugar, teño... Non vou ler todo isto, aquí co atril e con este libro parece que estamos misando, pero non. Apuntei algunha cousiña para non esquecerme do que vos quero contar, non? Eses penedos que tendes aquí no cabo, a xente, por esas formacións rochosas, chamanlle o castelo. O sea, todos os lugares da costa, non só da costa, todos os lugares do monte e todos os sitios baixo a auga teñen nomes. Os mariñeiros necesitaban porlle nomes ás pedras para poder orientarse, para saber onde botar as redes, onde botar as nasas, todo ten nomes. Eso chamase talasonimia. E a terra, temos cada parcela, cada conca de terreno, cada pedra do monte ten un nome. Porque se ti tiñas que ir ao monte coas vacas ou mandar o teu fillo, a tua filla, non lle decías, vai ao monte, non, diríalle, vai onde o Outeiro Bicudo, vai ao castelo, vai na pedra de tal. Entón, todo tiña nome. Eso que chamamos a toponimia, a microtoponimia. Eses nomes están desaparecendo. E é unha das grandes riquezas que temos. Porque eses nomes dos sitios fálanos de para que se utilizaron eses lugares, a seara, a britada, a cachada, que teñen que ver coas formas de traballo do campo, a cerdeira, o pomal, falan da flora, ou falan moitas veces da mitoloxía. A furada do encanto, o forno da vella, a era das meigas. Están falando de mitoloxía, por eso digo que coller un mapa de Galicia é como coller un mapa da Tierra Media del Señor de los Anillos. Hai miles de nomes que fan referencia a mitoloxía, e iso quere decir que a mitoloxía para nós era importante, era e é importante. E iso hai que valoralo. Por exemplo, cando se fixo a parcelaria, desapareceron moitos destes nomes, desapareceron moitos destes lugares, non? E é importante coñecer os nomes. Calquera persona maior que está aquí, calquer avó ou aboa, ten na cabeza máis de 200 topónimos, sin ningún problema. Hoxe en día, podelle preguntar igual ao neto e non sabe como se chama a fonte que está a carón da casa. E iso pasa porque se rompeu esa cadea.
hoxe en día podemos recuperar. Estas actividades sirven para recuperar esas cadeas rotas e valorizar eses espazos. Pois aquí, no monte, no castelo, está a Pedra do Encanto. Chámase Pedra do Encanto porque ali había encantos. Decíame unha veciña que os encantos iban vestidos de branco ou de negro. Somos galegos. Hoxe díxome o paisano que ten hotel, digo, cree que choverá? E díxome así, si che digo a verdade, diríache mentira. E digo, pois vale, perfecto. Digo, pois xa me quedou claro. Bueno, pois na Pedra do Encanto había encantos que iban vestidos de branco, pero tamén podían ir vestidos de negro, pero gastaban barba, o sea, eran como a min, levaban barba, non? Pero na Pedra do Encanto, fixados, tamén se refuxiaron fuxidos da Guerra Civil. Despois, durante o período de represión, moitos fuxidos escondéronse entre as penas que había aquí. E viña a familia, os pais, os irmáns, en barca, hasta San Tirso a traerlle a comida de noite e a traerlle para que non morreran de fame cando estaban aí agochados no monte. Tamén está a pena cabaleira, que é unha pena avaladoira, unha pena que está cabaleirada. A veces oscilan, outras non. Sabes que as penas avaladoiras normalmente relacionanse con ritos oraculares de adivinación pola súa oscilación ou con ritos de fecundidade. De aí ven o de pasar pola pedra, non? De facer os ritos nesas pedras, non? Tamén está a pena sombrereira, é o que nalgún sitio chamamos unha pala, un abrigo, onde a xente iba coas ovellas, tal, poñanse ali a refuxo, non? O sea que o monte está cheo de lugares que fan referencia a como vivimos e como estivemos asentados neste territorio e as historias que fomos construindo. Aquí o San Tirso decía que había a pena do encanto, non? Tamén no mar, os ollos de mar, as furnas, todas estas furadas, todas teñen historias. Temos a furada na praia de Sucastro, está a furada dos encantos, tamén, onde habitaban encantos. Temos en Laro a furada dos mouros, tamén. Falando dos mouros, temos tamén no castro da Vela, non? Arriba o lugar onde se acubillaba o rei dos mouros. A élite sempre estivo arriba. Ali non sabemos se era o rei emérito dos mouros ou era o rei tal, pero ali tiña o seu acubillo. Hoxe en día hai un punto xeodésico, non? E decía que en San Tirso temos tamén elementos moi interesantes. Aparte de todos estes restos do castro, por suposto, a fonte do Santo, que a xente paraba, como decía, a lavarse, a curar as verrugas, e aproveitaban para traer pedras para enlousar o camiño, para facelo máis transitable. Sabedes que, según a tradición, a estas costas chegou San Tirso. Como chegou San Tirso? En barca. Sí. Milagroso sería chegar en ave. En barca de pedra, en Galicia é o máis habitual. Os santos é a forma que teñen os santos de demostrar o seu poder extraordinario, navegando en barcas de pedra ou en barcas sin remos, nin timón, nin vela, como se chegou tamén San Bartolo. Vale? Pois San Tirso chegou en barca de pedra. Din que aí no peloural de San Tirso, aí abaixo, aínda se ve a barca de pedra cando hai marea baixa. Hai quen lle chama, como se chama esa illa? Tamén hai, como? Vale. Tamén Ansarón, sí. Tamén hai quen lle chama Illa de San Tirso. Contábanme os mariñeiros que iban a coller ovos de gaivota ali, que iban a illa. Bueno, pois estes santos que veñen, estes santos misteriosos, non? Que veñen do mar. O mar representa o descoñecido, non? O lugar onde morre o sol cada día, o máis alá, o alén, o mundo salvaxe. Tamén a esperanza de vida, de ter un sustento, pero tamén o lugar onde te xogas a vida cada día, non? Pois dese mundo descoñecido chegaron estes santos en barcas de pedra demostrando o seu poder, non? Temos, como decía, a San Tirso, non? Pero tamén San Clemente, a punta esta de Morás, chegou San Clemente. De feito, hai un nome, hai uns baixíos que son os cós de San Clemente.
fixade, os mariñeiros poñenlle nomes ás pedras baixo auga que fan referencia a estas historias. San Clemente tamén chegou nunha barca de pedra. O sea, aquí todo o mundo chegou en barca de pedra. E non sei se sabedes, en Lourenzá, na catedral, bueno, na igrexa que teñen ali, consérvase o sartego do Corpo Santo. Sabedes a onde chegou ese sartego? Chegou a o mar, moi ben. Hai futuro. Chegou por mar ata aquí, flotando, dende Palestina. O sea, ata o sartego chegou flotando. O sea, que o mar sempre trouxo cousas. Lembro unha vez uns mariñeiros eu son das Rías Baixas, son de Pontevedra, uns mariñeiros de Ons, que encallou un barco, como raqueiro, e foron a levarse todo o que apañaron ali. Era normal, non? Si, recoller todo o que podes. E levaban un cargamento de vigas de ferro, e colleron as vigas de ferro. E logo hubo un xuizo, porque claro, roubaron a carga, e un mariñeiro diante do xuiz dixo: señor xuiz, atopámolas abollando no mar. O sea que do mar ven todo, non? Do mar ven todo. Pois o Santirso din que chegou aquí, e por iso se fixo esta ermida. Esta ermida que estivo en activo hasta o 1929, creo, máis ou menos, que se inaugurou a nova. Pero contaban os veciños que aínda así o cura, como viña xente que quería seguir, porque este era o lugar sagrado, ¿no? Este espazo despois, sabemos que hai unha necrópolis polos excavacións arqueolóxicas, o cemiterio foi un lugar de longa ocupación, posiblemente dentro do século VIII a nivel do cristianismo, e seguía vindo xente, din que deixaron un santiño, ¿no? E logo xa acabouse de desmontar a igrexa. Pero, claro, levaron os santos para a igrexa nova. E que pasaba pola noite? Non saben o que pasaba pola noite? Que volvían os santos pa aquí. Entón, o día seguinte os santos estaban aquí. Por que o Santirso volvía pa aquí? Eso é a lenda, o que nos está dicindo aí, é que o santo quere estar neste lugar porque o que lle transmite, o que lle dá a sacralidade é o espazo onde está. E a forma de reafirmar que o espazo é o sagrado e o que carga de sacralidade as imaxes é volvendo pola noite pa aquí. Decíame un mariñeiro xa xubilado que, bueno, que a xente se preguntaba como é posible que polo día estaban ali e pola noite estaban aquí, hasta que un día un veciño viu o cura cargando co santo nas costas dun lado para outro. Entón, bueno, non vamos romper a marcha. O caso que os santos iban dun lado para outro, non? Hasta que, imagino que finalmente xa pecharían a porta e quedaron ali, non? Tamén aquí no Santirso é moi interesante o rito que tendes, o rito curativo, o da serra de Santirso, o de serrar, non? Para curar, pasarche a serra, non? A serra do Santirso, o día da festa, non? Para curar esas doenzas do corpo, non? Ese obxecto sagrado asociado ao santo adquire o poder dun amuleto, dun obxecto de poder que se utiliza pois para curar. Díxome unha señora que se volvía o ano que ven que me pasaba a serra. Estou intentando entender a que si será para ben. Teño mala espalda, teño unha hernia discal, a ver se pero se podo, veño, non me río destas cousas, veño e a ver que pasa. Así que temos o Santirso, a devoción que teñen os veciños hacia él, e temos tamén, non, eses ritos curativos, eses ritos que se fan con esa sorte de reliquia popular que é a serra do Santirso. Noutros santuarios pásase un coitelo, noutros faise a imposición do santo, poñer o santo, un santiño pequeno. Bueno, estes ritos do contacto co sagrado varían dos lugares a outros, non? Temos tamén, falaba antes destas crenzas, dos cruceiros, salteime porque empezamos a falar de encantos, pero decía que había moitos cruceiros neste concello, cruceiros interesantes, non? Como, por exemplo, cruceiros que, decíamos, recordaban a morte de persoas. Este é o caso da Cruz de Vilachá. A Cruz de Vilachá, que agora está no medio un eucaliptal, e gracias a un veciño que nos levou ali desbrozando, parecía que estábamos no Mato Grosso con unha gadaña para chegar, para poder ver a cruz, fotografala. Pasaba por ali un paisano, empezou a tronar,
isto que se abre o ceo e caen rayos, lóstregos e todo, e sei que el dixo, mal rayo me parta, o mala chispa me leve, e foi decilo, e fendeu nun rayo. E ali onde morreu, fixeron esta cruz, que está feita dunha peza de pedra, cruz moi bonita, moi arcaica, non? Está ali no medio dese fantástico eucaliptal, non? O que antes era un campo polo que pasaba un carreiro. Outra destas cruces tamén a cruz de Morás, que sempre ten flores, cando pasado, porque conmemora precisamente o enterramento destes meniños que morrían sin bautizar e non podían ser enterrados en Camposanto, non? Igual que pasaba cos suicidas, aqueles que morrían en pecado, para a igrexa, en pecado mortal, non podían ser enterrados en Camposanto, entón a xente buscaba aquel espazo que fose o máis próximo a un terreno sagrado e, por suposto, os cruceiros delimitan ese espazo. Así que moitos cruceiros, aos seus pés hai nenos e nenas enterrados. Así que cando se move un cruceiro hai que ter en conta eso. Un cruceiro non é un sinal de tráfico. Un cruceiro é un espazo sagrado. Entón, isto hai que ter cuidado, porque non é o mesmo aquí que ali, unha rotonda. Hai que estudar eso para darlle o seu valor. Hai unha historia que se conta referente a estes meniños que están enterrados aí. Contaban que pasaba un día por ali unha señora e, ao pasar a carón da cruz, escoitou unha voz que decía: aí vai a miña madriña, e outra voz que di: non é a túa madriña, que é a miña. Había dúas nenas xemelgas enterradas. Entón a muller, sorprendida, foi falar co cura. O cura debeu dicir o que tiña que facer, e o día seguinte que pasou por ali volveu a escoitar a voz: aí vai a miña madriña, e a outra voz que decía: non é a túa madriña, que é a miña, e ela responde: son a madriña das dúas. E dende aquela non se volveu a escoitar a voz deses pícaros, non? Desas pícaras que estaban ali enterradas, descansaron en paz. A cruz de Pedride tamén se fala de que ali se fixo porque morreu un home. Tamén se conta que hai unha crianzas, non, pequenos soterrados aos seus pés, e ademais fálase de que nesa cruz aparece outras destas formas que adoptan para uns os encantos, para outro demo, para outro os seres que anuncian o máis alá, que é un can negro moi grande, xigantesco. Hai quen di que, ademais, o can leva unha zeta pintada. Non sei se é do batallón Wagner ou de que, pero ten que levaba unha zeta pintada, non? Bueno, son arquetipos, son formas que temos, non, a nivel cultural de plasmar esa idea dos seres que nós queremos que habitan no máis alá, non? Ese can negro que se poda aparecer. Unha vez, entrevistando a un cura exorcista, que contábame que estivera todo o día pelexando co demo, un exorcismo de unha rapaza, e cando chegou a casa, entrou na finca, na rectoral, e frente a él viu un can negro, me decía, de 2 metros así, flotando no aire, dicíndome: aínda non me venciches. O sea que hasta os curas ven cans negros que vinculan co demo, non? O sea que temos cruceiros tamén moi interesantes que nos falan das nosas crenzas, das nosas historias, tamén dos nosos temores, non? E lugares, como decía, pues lugares de encanto. Aí, baixando hacia o Coído, había un regato, había un pozo onde a xente iba lavar, pois ali aparecía tamén o encanto da galiña cos pitos. Tendes escoitado falar da galiña cos pitos? Sí, verdad? Aquí, en algún sitio concreto? Espera que saco a grabadora. Pero, dime, onde? En Bretoña. Vale. Hai moitos lugares de Galicia que se fala desa misteriosa galiña que aparece con pitiños de ouro. A veces no relato perde o de ouro, pero o importante era que son de ouro, son un encanto. A veces aparecen asociados a moura, son un tesouro, non? Son unha forma tamén de riqueza. E para ir terminando, como decía que íbamos a falar de Maldeollo, de cruces, de santos, non sei se sabedes que esta terra debe ser unha terra tan maravillosa que hasta deixou a súa pegada a Virxe María. Sabíades iso? Non? Bueno, pois é outra destas historias que se contan. Hai moitos lugares que teñen as pisadas, por exemplo, do cabalo do apóstol Santiago.
Si ides a Barreiros, o San Estevo, ali están as pegadas do cabalo de Santiago, en moitos lugares, non? Coñezo lugares onde están as pegadas da burriquita da Virxen María cando a Sagrada Familia fuxiu de Palestina a Exipto, que como todo mundo sabe, o camiño máis corto é vir por Galicia, porque as colles inercia logo para baixar, pois ali están as pegadas. Bueno, pois aquí no voso concello, no rego do lago, están as pasadas da Virxen. Están ali as pegadas nunha pedra que deixou a Virxen, se ve que iba para San Ciprián ou iba para, eu coñezo como aluminio, non sei, iría para lá e ali deixou as pegadas. E xa, para terminar, non podemos acabar este breve percorrido por algúns dos elementos así máis significativos, non, deste imaginario colectivo de Xove e da Mariña e de todo o noso país, que o Santo Antón de Rigueira, de Ventosello, Santo Antón Milagreiro, non? Cando se celebra o Santo Antón? 13 de xuño. Vale. Sabedes que hai dous santos Antón? O grande e o pequeno. Santo Antón Abade e San Antón de Padua. A xente di o San Antón verdadeiro é o 17 de xaneiro e o mentirán é o do 13 de San Xoán. Agora xa vos... Por que? Porque o santo tradicional vencellado ao mundo rural, o que máis devoción tiña era o San Antón Abade. O San Antón Abade é o que leva o capuchón de monxe e que ten un porquiño aos pés. Claro, a ver, un santo con un porco, para un pobo como noso que somos porcofílicos, amantes do porco, non pode ser nada mellor. Xa pode vir Batman ou Spiderman, agora chamanlle Spiderman, que donde este o San Antón co seu porco, e se pode papar, mellor. Pero é un santo vinculado ao mundo agrario, protector do gando, non? Protector frente aos ataques do lobo, decía, tira a ovella da boca do lobo, patrón do lume. E logo temos o San Antón de Padua, que é o que vai con traxe franciscano, coa tonsura e con neno Xesús, unha palma na man, e o neno Xesús en brazos. E que é abogoso das mulleres. Entón, ao final a xente di, pero para que vamos a estar toleando con dous Santo Antón? Misturan e atribúyenlle as mesmas propiedades a un santo outro. Por eso, no San Antón da Rigueira, a xente vai co gando para bendicir o gando, como se fora o San Antón Abade, van as mulleres e os homes, dixéronme que vou para topar parella, así que nada de first date e isto, e de San Antón, ali din que é ideal. Ademais hai unha fonte, que a fonte tamén sirve para topar parella. Tamén para beber, para limparse, para bendecir, pero para topar parella tamén sirve. Se tes a sorte de chegar e hai outra persona ali e podes falar, igual a topas parella. Bueno, é abogoso tamén para mulleres embarazadas, para topar parella, para o gando, e é un dos santos, como sabedes, con máis devoción. Contábanme ali a historia, unha veciña, que resulta que este San Antón estaba na casa dunhas mulleres. E rendíanlle culto ali, era un santo milagreiro. E un día chegou un home que viña de Viveiro e que perdera unha vaca. E o home andaba buscando a vaca por todos lados e chegou hasta ali. E preguntou nesa casa se viran a vaca. O home, ademais, levaba a corda para traela de volta, obviamente, precavido, non? Como galego, esperanzado, dixo, vou na topar, levo a corda. E chegou a casa, preguntou si viran a vaca e dixeronlle, non, a vaca non ya vimos, pero aquí temos un San Antón que é moi milagreiro e pode rezarlle. E o home deixoulle a corda como esvoto, como ofrenda, e cando chegou a súa casa, a vaca estaba na porta. Entón, volveu a pola corda, e era un santo que atraía moita xente, tiña moita devoción. Pero, según di a xente ali, o cura non lle gustaba eso, a competencia, sabes? A competencia nunca é boa. Así que o cura dixo que se acababa eso do culto ao santo na casa destas veciñas, e colleulle o santo e levouno para a iglesia, e montou ali o seu... montou ali, non vou por calificativo, non vai a ser que alguén se ofenda, que corren tempos difíciles e de pel fina. Bueno, o caso que hoxe en día ríndese devoción, hai unha fonte tamén, e é un destes santos milagreiros que, ao final, máis alado que un crea ou que non crea, eu sempre digo que non ten moito sentido ser crente e non practicante, pero ser
non crente practicante, sí, porque practicar os ritos, participar na romería, ir ali, tomar o vermú, a saída da misa, tal, é unha forma de sentirse partícipe dunha colectividade, dun pobo, dunha cultura, dunha identidade, compartir un momento, entón, eso é bo, máis alá das crenzas de cada un, entender e valorar e respetar pois estas saberes, estas historias que ao final están a falarnos de onde vimos, de como somos, non? Do que creíamos, do que seguimos crendo, e hai que tratarla sempre co respeto. Moitas veces, eu poño este exemplo, non? Rímonos cando conta que apareció un encanto ali, que risa, que se apareceu unha muller bailando, quitou a careta e era o demo. Como poden creer estas cousas? Bueno, pois hai que tratalo con respeto. A xente, cada un pode creer o que queira. Hai que ter en conta que hai millóns de persoas no mundo que creen, por exemplo, tamén que unha pomba... Ui, isto xa me está dando medo. Unha pomba deixou embarazada a unha muller que tivo un fillo de Dios que resucitou, pero eso non lo poñemos en dúbida, moita xente, se trata con respeto porque é unha creencia religiosa. Pois estas tradicións, estes saberes, estas lendas, tamén forman parte dese mesmo discurso. A religión basease na mitoloxía e estos son mitos. E os mitos, igual que a historia, sirven para explicarnos o mundo, para dar un sentido. Máis alá de que sexa real ou non sexa real ou sexa plausible, os mitos e a historia, que moitas veces a historia e a literatura, sirven para explicarnos e dar un sentido ao que nos rodea e poder vivir en sociedade. Son os lentes que necesitamos para poder ver o mundo e convivir. Así que eu espero que estas actividades que estamos facendo sirvan para valorizar, para darlle valor, que xa o teñen, pero para recuperar ese valor a todas estas historias, estas tradiciones, estes saberes, sentirse orgulloso que eso forma parte do noso povo, da nosa identidade, da nosa cultura, que eso é o que nos fixo o que somos, ¿verdad? Para ben ou para mal, pero fíxonos o que somos, e que todas estas historias siguen tendo un valor. Que a veces encendemos a tele e nos pasamos a fin de semana vendo Netflix emocionados e o mesmo que estás vendo na pantalla igual cho conta a túa avoa, pero máis do país é moito máis conectado o que é, porque ao final todo isto que vemos na televisión non deixan de ser burdas imitacións da propia tradición. Así que si sirve para valorar eso, que a xente nova teña interés por preguntar, por aprender, por coñecer o seu territorio, a súa cultura, e a xente maior tamén, e as autoridades entender que é importante, máis alá do rendabilidade económica, conservar e mantener, temos a responsabilidade de toda esta herdanza, transmitila ás futuras xeracións, pois benvido sexa. E se non, pois serviu para pasar aquí un anaco tranquilo, sentados, escoitando aquí a un encanto como Micro e Galloso falando, a compañeira facendo máis accesible a miña mensaxe, e agora deixo vos con estes músicos maravillosos que seguro que van ser bastante máis entretidos que a mí. Moitas grazas e haxa salud.